Non vos pasa que cando vos preguntan por algunha canción non vos acordades de ningunha? Como se non tivesedes escoitado música nas vosas vidas. Pois a min pasa o mesmo co de facer preguntas, así que cando me pidieron facer esta entrevista, roubeinas. En primeiro lugar, con preocupación, lóxicamente, e máis porque no meu caso son unha persoa inmunodeprimida, entón as mensaxes eran de moita seriedade, non? E de moita preocupación. Con paciencia, lóxicamente, tamén con moita actividade, sobre todo actividade intelectual, estar ocupado, lendo libros, vendo películas e salvándome tamén a través da cultura, que foi esencial nese tempo. Diría a perseverancia, por exemplo. Para mí son moitas cousas. Ir un domingo á casa de miña nai, en Paredes, no concello de Vilaboa, a comer un bo churrasco, que o prepara moi ben, e despois dar un paseo polas salinas do Ulló, que é un lugar tamén fantástico ao lado da miña casa natal. Dos últimos que lín que me gustaron moito, unha novela galega dunha grande escritora, Infamia, de Ledicia Costas. Pois película, sen dúbida, O que arde, unha película que me encantou, cine galego con identidade. Unha serie, a miña preferida, e aproveitei o confinamento para volver a vela, é Breaking Bad. Admirando a condición de SES, unha canción que saiu recentemente, Illas de Sal, de Xavier Díaz, que ten ademais un vídeo fantástico. Galega, sen dúbida, non hai discusión, Rosalía de Castro, unha muller que ergueu sobre si unha cultura e unha literatura. Internacional, pois Nelson Mandela. Caldebarcos, no concello de Carnota. Bueno, no plano persoal, ter tempo para escribir, que me gusta, e tamén para viaxar. Pois preocúpame calquera forma de desigualdade e de injustiza, e tamén a situación do noso idioma, o debalo permanente e a perda de falantes. A loita pola igualdade, tamén a loita contra o cambio climático e a mobilización en defensa da nosa memoria histórica e da nosa lingua. Pois o 12 de xullo toca votar por Galiza, abrir un tempo novo dirixido polo BNG e por o nacionalismo e por Ana Pontón, como a primeira presidenta da historia do noso país.